Boiro a Pobra, Rianxo e Ribeira volverán a contar co campus itinerante da USC. E o cuarto ciclo e contará con seis xornadas nas que se afondará no sono, na saúde, cardiosaudable ou na depresión. A Mancomunidade Barbanzarousa, en colaboración con distintos departamentos dos catro concellos que a forman, ven a anunciar a cuarta edición do campus itinerante cuarto ciclo da USC. Esta formación está dirixida a maiores de 50 anos e dividirase en seis formacións participativas repartidas entre Ribeira, Boiro, Rianxo e a Pobra. Comezarán a desenvolverse o 29 de marzo no Centro Social de Escarabote coa sesión o sono e os seus trastornos. Para continuar o día 31, tamén en Boiro, pero neste, nesta ocasión no Centro Social de Cabo de Cruz, coa, coa sesión eh, Saúde Cardiosaudable. A continuación é o turno da Pobra do Caramiñal, con dúas sesións formativas tamén, que son xa no mes de abril, o 11 e o 14. Neste caso, ambas son no Auditorio do Museo Vallinclán, e as sesións eh, teñen as temáticas de depresión e para garantir a integración protexe a vista dos teus ollos. Seguimos no Concello de Rianxo, no mesmo mes de abril, o día 25, neste caso no Auditorio Municipal, coa sesión Nutrición e remataríamos xa no mes de maio no Concello de Ribeira con xenómica e medicina personalizada, o día 9 de, de, maio. Unhas sesións formativas que contarán coa presenza de profesionais docentes recoñecidos da USC como Mónica Antelo, José Ramón González Juanatei ou José Ángel Carracedo. O presidente da Mancomunidade, José Ramón Romero, destacou a implicación de todos os concellos para impulsar a comarca non só no ámbito turístico, senón tamén no formativo. A verdade que o resultado de da mancomunidade man destes servicios servizos, que están resultando moi moi efectivos, aí están os os datos e esta este campus itinerante deste ciclo de de xornadas pois é eh, un un deles, non, un servicio máis que estamos dando aos veciños e veciñas de todo toda a Barbanza, porque bueno, vemos que eh a mobilidade para nós é superimportante, a verdade que temos unhas boas eh, comunicacións onde eh cada un dos dos catro concellos eh a distancia é é é é mínima e bueno, eh a verdade é que moi moi contentos. Con este campus itinerante buscase fomentar a mobilidade entre os concellos polo que haberá un autobús dispoñible para poder desplazarse polos catro municipios nesta formación. As inscripcións están abertas dende hoxe. E as, as persoas poden inscribirse en variar das sesións nun, nun só destes, destes sitios, poñéndose en contacto con un só destes sitios, eh, poderán inscribir nas sesións que, que consideren. No caso de precisar autobús, terían que inscribirse eh, cunha antelación de tres días antes a primeira das sesións das que vayan a participar. E no caso de non solicitar o autobús, eh, o prazo é ata o día anterior da, da sesión, da primeira das sesións nas que vayan a, a participar. As inscripcións poderán formalizarse de forma presencial, telefónica e por correo electrónico no Concello de Boiro, no Auditorio de Riancho, no Museo Valle Inclán, na Pobra do Caramiñal e no Centro Cultural Lustre Rivas, en Ribeira.